Bueno, a certificación ecolóxica é moi importante a hora un pouco de dar unha garantía ao consumidor de que se están facendo as cousas baixo unhas premisas, en este caso, por exemplo, libre de todo tipo de contaminantes, de insecticidas, de pesticidas, non solamente no cultivo, na recolecta, senón tamén na transformación, ¿no? Entonces, ven sendo como todos os sellos unha garantía ao consumidor que a su vez todas as empresas e produtores e agricultores pasamos por unhas inspeccións que realmente certifican que o estás facendo baixo as normas. A campaña esta de Ecolóxico a Mares é sobre todo para axudar a dar a divulgar a cultura un conocimiento do que é realmente producir en ecolóxico, ¿no? En este caso, pois, bueno, a campaña de Ecolóxicos a Mares é un convenio entre o CREG e a Consellería de Mar que realmente fai un esforzo moi grande para dar a conocer toda esta política ecolóxica. O que se está facendo unha campaña en distintas universidades para dar a conocer ao estudiante para que proben realmente a diferencia entre un produto ecolóxico que a veces non é un estandarte visual, sino que é unha calidade de produción e de transformación, ¿no? Entón, é unha campaña bastante importante da que de unha maneira pues, hacer caso ao consumidor final que é o que decide despois na cesta da compra, ¿no? Nos levamos varios anos traballando con ela e é verdad que se nota que cada vez hai unha percepción e hai un coñecemento máis grande de todo o que se fai, ¿no?